O alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, destacou a importancia desta axuda concedida pola Xunta a través da Consellería de Economía, Industria e Innovación, que permitirá a mellora das infraestruturas no polígono industrial de Espiñeira. Unha parte desa achega irá destinada á mellora dunha das vías principais do parque, coa instalación de beirarrúas. A outra das actuacións previstas permitirá tamén a instalación dun novo sistema de vixilancia, co fin de garantir a seguridade das empresas asentadas no parque. Que cando entramos no goberno era unha IVA que tiña o propio polígono. O que fixemos é crear unha sala de pantallas na Policía Local. Ahora, dende a Policía Local se controlan todas as cámaras que están situadas no polígono. Estes anos estuvemos aumentando o número de cámaras. Agora acabamos de solicitar tamén unha nova subvención para incrementar o número de cámaras. Se non, a memoria non me falta, estamos falando sobre preto de 50 cámaras que temos instaladas no polígono, cubrindo todas as entradas, non só cámaras de vigilancia, sino tamén lectores de matrícula. Sabemos en todo momento que vehículo entra no polígono e sale do vehículo. Isso é unha garantía, non? En caso de que se produza un roubo, que decir que vai identificado os vehículos que entran e salen, e o que estamos facendo é modernizando o sistema de vigilancia. Neste momento xa temos un bo sistema de vigilancia e queremos seguir reforzando.